día unha pequena chamada Alice estaba xogando na cociña cando unha chea de tixolas caeron ao chan facendo un gran ruído. Ashley nin se xirou para ver que pasaba. Os seus pais decidiron levala a que lle fixeran exames de audición. Ao ver os resultados superon que a súa filla tiña xordeira. Aprenderon lingua de signos. Enviaron a Alice a campamentos con outros nenos con xordeira para que aprendera deles e aumentara a súa propia confianza. O pai e avó de Alice eran uns amantes de motos, así que cando fixo 3 anos regaláronlle unha tamaño infantil. Os 3 saían de paseo polo bosque, cada quen coa súa propia moto. A Alice encantáballe eses paseos, así que comezou a soñar a practicar en motocross, pero todo o mundo lle dicía que sería imposible. O ir é esencial para o motocross, onde do motor tiche cando cambiar de velocidade. Ademais, necesitas oír para saber onde están outros motociclistas. Porén, así aprendeu a sentir vibracións do motor para saber cando cambia de marcha. Así mesmo, de pequeno intentaba localizar as sombras para saber. En 5 anos, Ashley gañou 4 títulos nacionais e, por suposto, que tamén caeu da moto moitas veces, rompeu o brazo dereito, o pulso dereito, o nocello dereito, a clavícula en 3 ocasións e 2 dentes frontais, pero sempre se recuperaba e volvía a subir enriba da moto. Fóra da súa casa, unha furgoneta aparcada na parte de atrás ten un adhesivo que di: toca claxon cantas veces que queiras, son sordo.